programa ofrecido por... En Schmidt creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pioneiro é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos e amigas, benvidos, gracias por estar aí. Empezamos unha nova edición de Falemos e hoxe analizaremos a situación do Concello da Pobra do Caramiñal coa súa concelleira de Promoción Económica, Amparo Cerecedo. Analizaremos tamén a situación dos cofradías, das 63 cofradías galegas, co seu presidente, o presidente da Federación Galega, que é José Antonio Pérez, e que hoxe se coñeceu o acordo das cuotas de pesca acordado esta mañán, ou celebrado esta mañán na Unión Europea en Bruselas. E abrimos este turno de entrevistas e, lógicamente, de análisis co vicepresidente da Diputación, tamén portavoz no Concello de Pontevedra, Rafael Domínguez. Moi boas noites, benvido, como estamos? Hola, boas noites, moi ben, estamos moi ben. Como está vivindo esta tarde donde chega ao Parlamento a lei de amnistía e o Congreso, digamos? Como está vivindo e que supón isto para vostede como membro do PP, pero tamén para vostede como demócrata e con responsabilidades políticas en Pontevedra e na provincia? Eu creo que é moi triste que teñamos chegado a esta situación, unha situación en que alguén, non por buscar a concordia, que non engane a ninguén, sino polo seu rédito personal, por querer seguir pegado á cadeira da Moncloa, o que está facendo é pactar con xente que está fuxida e ademais está pactando unha lei na cual o que se está dicindo é que cando a xente reventaba os coches, cando a xente batía nos policías, cando os políticos catalanes roubaron 6 millóns de euros, prevaricaron e malversaron, pois resulta que os malos non son eles. Resulta que os malos son os xuíces, os policías, e temos que pedirlle perdón encima todos os españoles, porque a amnistía é eso, pedirlles perdón, porque os que fixeron mal foron os xuíces, os que fixeron mal foron os policías, os que fixeron mal foron os guardias civis. Por lo tanto, isto é unha vergoña. A vergoña, e ademais termina coa igualdade dos españois, porque resulta que Pedro Sánchez, que chegou a Moncloa dicindo que quería facer limpeza porque o PP era corrupto, o que está facendo é disminúe as penas de corrupción e está dicindo que os políticos catalanes que roubaron 6 millóns de todos os españoles, resulta que non fixeron mal, o fixeron ben, e que era un problema político, e roubar agora é un problema político, e o terrorismo é un problema político. Por tanto, algo que é indignante, e eu creo que non merece a pena seguir pegado á cadeira a custa da imaxen
de España que estamos dando unha imaxen lamentable, unha imaxen onde se está perdonando e amnistiando, que é distinto que perdonando, a terroristas e xente que meteu a mano no diñeiro de todos os españois. É o feito máis grave que ocorre nos últimos 40 anos de democracia? Eu creo que non houve situacións moito máis graves. Fai moito tempo, podemos pensar, por exemplo, cando ETA asasinaba, que houve un momento en que o Partido Socialista utilizou unha policía armada secreta que asesinaba. Iso é máis grave que esta situación. Pero sí que nos últimos tempos é algo que denigra as institucións, que denigra a España e que denigra e indigna os españois. E eu teño a certeza de que moitísimos españois que votaron a Pedro Sánchez, se souberan que iba a facer isto porque el negou que o ia facer e mentiu, non terían dallo a súa confianza no seu voto. Por tanto, creo que, e espero que a xustiza poda defenderse, espero que Europa poda defendernos, e eu estou seguro que o rexeitamento da xente vai estar continuamente aquí no noso país, porque isto é inadmisible, unha vergoña dicir e pedir perdón aos catalanes. Se os políticos van a poder xulgar aos xueces... Claro, pero que eu podo... o fin da democracia. Eu agora que estou na Diputación, podo roubar, se, total, mañán goberna os meus e perdóname o diñeiro. Non, é un problema político. Non, roubaches, se roubas, tes que ir a cadea. Si tes que ir a cadea, tes que cumplir. A propósito, sobre este tema, a Diputación de Pontevedra crea unha especie de comisión e unha páxina web onde os veciños poden, digamos, que denunciar feitos de corrupción, non? Claro, que o que hai que facer... A transparencia, non? Hai que ir en aras da transparencia, e resulta que o único que vai en contra da transparencia é Pedro Sánchez. O único que está... agora resulta que temos que ter reuniones, o goberno de España ten que ter reuniones en Suiza con relatores internacionais. Por qué? Porque non hai confianza. Nunca, non hai precedentes. Nin hai precedentes, ni ese oscurantismo. Que están negociando? Que acordos chegaron? Como pode ser que estemos nesta situación? España, o goberno, o presidente de España, porque unha persona que, eu digo, eso é corrupción. Utilizar para beneficio propio, perdonar delitos de terrorismo, delitos de roubar diñeiro de todos os españois, dicir que os policías e os suíces son os malos para seguir na Moncloa, iso é corrupción. Non teño dúbida de que algún día será xulgado. O presidente o dixo moitas veces. Que non teño dúbida, é corrupto. Para poder seguir, perdono aos terroristas, perdono e amnistío aqueles que roubaron e digo que non importa. Bueno, é unha vergoña. E unha vergoña como moitos medios de comunicación perderon a actitude crítica que sempre tiveron. Eu respeto a todos os medios de comunicación, pero estamos vendo que algúns medios de comunicación, por dar a razón aos seus, están perdendo a obxectividade e a crítica. Eu vexo periódicos nos quais non vexo crítica. Cando fai 6 meses dicían que eso era impensable, agora están defendendo isto. Eso é un problema gravísimo que temos neste momento. Pero antes do 23 de xullo todo o mundo decía eso, porque o Partido Socialista, todos os do Partido Socialista decían o mesmo, antes das eleccións. Pero que agora vivimos nunha sociedade en que a mentira non importa. Da igual que tú digas unha cousa e mañan outra, non é iso. Bueno, algúns todavía nos importa, señor Domínguez. A mí me importa profundamente, pero polo que vemos, o presidente do goberno e o Partido Socialista non lle importa mentir aos españois, dicir unha cousa e o día seguinte a contraria por intereses particulares do partido, en este caso de Pedro Sánchez, que eu penso que é probablemente a persona máis mentirosa que estivo na democracia española, sen dúbida. Señor Domínguez, non por nada, sino porque vostede viña para falar da Diputación de Pontevedra como vicepresidente. E, bueno, van a 4 meses e pouco que tomou posesión o Partido Popular na presidencia, na Diputación de Pontevedra. Que balance fai e como está a súa área, que ademais é fabulosa, porque é das que fan falta, digamos que ahora mismo, e das que se teñen, que é o emprego e o desenvolvemento económico, non? Bueno, eu estou moi contento primeiro porque os pontevedreses na provincia de Pontevedra deron a confianza ao Partido Popular e despois nomeamos un presidente, Luis López, que é unha persona con unha capacidade de traballo espectacular e que puso todo a andar, pero sobre todo que marcou unha liña de que non hai sectarismo. Antes sabíamos que determinados concellos, por ser do Partido Popular, non ia ter as mesmas oportunidades que outros. Con o presidente Luis López, todos os concellos van ter as mesmas oportunidades e estamos demostrando día a día. E na miña parte, no que me corresponde a mí,
quero primeiro agradecerlle ao presidente a confianza que depositou en mí, aos meus compañeros de partido, e creo que estamos traballando moi ben. En promoción económica acabamos de recibir un premio, estamos participando en moitísimos programas para que consigamos xerar postos de traballo e xerar emprego en Pontevedra, e ademais teño outra parte que a parte dos viveiros de empresas e a parte do Museo de Pontevedra e a parte de Santa Clara, que falaremos dela despois. Exactamente, que é moi enriquecedora. Por lo tanto, estou moi contento, estamos traballando arreo, teño un equipo fantástico, uns compañeros fantásticos, a xente da Diputación é fantástica, e eu creo que incluso o clima que hai na Diputación agora de portas abertas, de reunirnos con todo o mundo, de falar con todo o mundo. Eu, cada persona que me pide unha reunión, veña de quen veña, sesa quen sesa, eu a recibo en canto teño a senda, que costuma ser, como moito en 2 semanas, recibo a todo o mundo. Por lo tanto, creo que hai outro clima, os propios funcionarios o perciben, a ciudadanía o percibe, un clima de apertura, de transparencia, e sobre todo, pensar que o presidente Luis López está avanzando para que aqueles concellos pequenos que non teñen esa posibilidade de facer determinadas inversións, el foi alcalde de un concello pequeno, pois poder darlles a oportunidade, pero sobre todo para todos, aperturista. Claro, porque é unha das principales funcións da Diputación, non? Sí. A provincia de Pontevedra está en 10 comarcas. Dentro da nosa área de cobertura temos 3 fundamentales, que supoñerían uns 24 concellos, e logo os restos de concellos que sí que nos poden ver, e iso, que sería o Salnés con 9, Caldas con 7 e Pontevedra con 8 concellos. Como vai a compensar e que esforzos vai a facer en beneficio dos concellos pequenos? Non é o mesmo Vilagarcía ou Sanxenxo que Meaño, ou que Barro, ou que Portas, sí, para que me entenda, o Campo Lameiro. Sí, en primeiro lugar, o que temos feito é a maior inversión da historia para os concellos. Vamos a aprobar agora, se presentamos, houve unha aprobación inicial dos orzamentos, uns orzamentos expansivos, uns orzamentos que van a ser os maiores da historia e que van ter para os concellos casi 5 millóns de euros máis que o ano pasado. Mire que a oposición nos pedía que, por favor, que subísemos 1 millón e pico, casi 2 millóns, pois vamos subir 5 millóns para todos os concellos da comarca para que teñan oportunidades. Pero ademais vai haber un plan específico para deportes que está en marcha neste momento, para que toda a xente poda ter subvencións específicas. Pero ademais o presidente está asinando convenios con cada un daqueles que precisa unha necesidade. Se reúne co presidente, estamos firmando convenios. O sea, pola mañá firmamos un convenio, por exemplo, en este caso con Pontevedra, que é o que me compete a mí, para facer unha senda peonil na área onde pasa o Camino de Santiago por 1,7 millóns de euros. E iso, máis inversión, que o diñeiro chegue aos concellos, que os concellos pequenos se sintan respaldados pola Diputación, e creo que é moi importante neste aspecto a labor que estamos presentando. Concellos e rural, non? Sí, sí. Hai que axudar as aldeas, as parroquias, non? É fundamental, hai varias cousas. Unha das cousas nas que estamos traballando e que eu penso que verá a luz pouco tempo é un dos problemas que temos no rural, primeiro a despoboación, en moitos casos, e segundo, que a mí me dá moita pena a xente que está moitas veces sola. Hai unha xente maior que vive sola e que ás veces nos encontramos con que se encontrou mal e non conseguiu avisar. Bueno, pois vamos a avanzar nese aspecto de unha forma fundamental, porque non podemos permitir que a xente maior este e se sinta sola. Por lo tanto, temos que facer un programa de acompañamento, pero inversións en carreteras, inversións que estamos facendo en luminarias, inversións que estamos facendo en beirarrúas para que se millore, para millorar, e eso, sempre pensando que, ainda que non nos podemos esquecer nas cidades, sempre pensando sobre todo no rural e nas pequenas poboacións da provincia, que son as que máis precisan da Diputación, e que o sentido da Diputación axudar a aqueles que non poden. E o comercio, pequeno comercio, e o pequeno comercio tamén no rural, como se lle axuda e como ten a Diputación? Nós temos un programa que neste momento estamos desenvolvendo, que é Smart PM, que é un programa de proximidade, de comercio de proximidade, que intenta combinar o comercio coa produción, intentar millorar esa accesibilidade, intentar millorar esas inercias que se poden presentar. Estamos traballando en programas europeos tamén que podan conseguir fondos, e estamos en campañas de sensibilización. Recentemente estivemos con as asociacións de comercio de aquí do Salnés, nas que chegamos a acordos para impulsar
o comercio da zona, porque moitas veces estamos vendo que é un sector que tamén necesita axuda, moitísima necesita axuda. comprensión, Sí, amparo, sí, políticas que favorezcan, digamos que a sinerxia... Exactamente, estamos vendo que moita xente xa está indo aos centros comerciais e pensa nos centros comerciais, e ás veces vas ao centro comercial cando tes máis barato e máis perto na tua cidade e faz unha economía circular o pequeno comercio. Por lo tanto, apoio o pequeno comercio por parte da Diputación e da área que eu represento é moi importante, porque se non axudamos o pequeno comercio vai acabar morrendo e vamos a acabar indo todos a centros comerciais a ver sempre as mesmas tendas multinacionais, cando a riqueza que ten e a comprensión e o coñecimento dos clientes e do produto que ten o pequeno comercio é fundamental, e ademais enriquece as vilas, un comercio potente nunha vila enriquece a propia vila. E lle dá salida ao pequeno productor, claro ao local, que sí, é fundamental. E as plazas ou mercados ou as plazas de abasto que son os principales e os primeiros centros comerciais que había, non? Sí, eso corresponde un pouco máis a... Podemos axudar desde a Diputación a todos en xeral, pero corresponde xeralmente, por exemplo, a Plaza de Pontevedra corresponde ao Concello de Pontevedra, pero sí que se pode axudar e participar a todos, porque temos que pensar que non podemos pensar son nos grandes almacéns ni nos grandes núcleos. Hai que complementar. Exactamente, e se pode complementar, pero o que temos que axudar, desde logo, é o pequeno comercio. E fomento na cultura no ensino, eso me gusta. Sí, sí. Porque aí casi empeza todo, non? É unha das cousas que teño claro e que creo que tenemos que facer nos próximos anos na Diputación é que a cultura sea accesible a todo o mundo. Na área de Pontevedra onde eu estou, no Museo de Pontevedra, en Santa Clara, estamos facendo xa un programa para os novos, para que os nenos veñan e coñezan a cultura local, a cultura do Museo de Pontevedra. E iso é fundamental para que poidan entender e comprender desde o punto de vista cultural a realidade da vida e a sensibilización que dá. Temos éxitos enormes de colexios que veñen ao museo e coñecen a obra de Castelao e despois os profesores te contan que ao chegar á clase foron a buscar quen era Castelao e como era, e iso é moi gratificante. Debemos promover a cultura. Eu creo que canto antes teña acceso a xente á cultura va a ter unha vida moito máis feliz, porque a persona que ten acceso á cultura e que disfruta da cultura acaba sendo moito máis feliz. Vostede leva o Museo de Pontevedra, que é o Museo Provincial, que é, lóxicamente, pois, un dos grandes emblemas e dos grandes centros. Fálenos del, fálenos de cales son os datos de visitantes, etc., pero tamén da programación de cara ao Nadal e de cal é o seu proxecto, o proxecto deste goberno, para ampliación, mellora, etc., etc. Buf, hai moito que falar. Mira, unha das cousas que é máis gratificante, pero que tamén dá máis traballo, é o Museo de Pontevedra. O Museo de Pontevedra é un referente a nivel provincial e a nivel galego. E nós queremos facer que sexa un referente non só galego, sino nacional e internacional. Para iso estamos traballando en varios frentes. O primeiro que fixemos é recuperar a Bienal de Pontevedra. A Bienal de Pontevedra era unha actuación artística que se facía na cidade, que se suspendeu fai 15 anos e que era un referente non nacional, sino internacional. Viña xente de toda Europa e algúns de Estados Unidos a ver a Bienal de Pontevedra, porque era un referente cultural nacional e internacional. É moi difícil recuperar o que se perdeu, pero estamos traballando e creo que nas próximas semanas e nas próximas datas vamos dar información de como vai ser esa Bienal para o ano 25. E eu estou orgulloso de ser a persona co meu presidente que recuperamos esa Bienal para a cidade. Pero ademais, o Museo de Pontevedra está con dous obras emblemáticas. A primeira é os dous edificios centrais que levan 10 anos pechados, nos quais hai un proxecto que vai moi lento de rehabilitación, un proxecto que estamos traballando para que se acelere e para que poda avanzar, pero despois temos a Solla da Corona. A Solla da Corona é Santa Clara. Santa Clara, quen coñeza, o convento de Santa Clara, é un convento que estivo pechado 400 anos, cun sardíns no centro de Pontevedra ao lado da Plaza de Barcelos, e que estamos traballando arreo para que, protexendo o convento, protexendo os sardíns que son históricos e que estiveron 400 anos pechado, poida ser parte do Museo de Pontevedra. Como estaba ese proxecto que levaba, ademais, como vicepresidente tamén da Diputación, Cesario Mosquera, e que agora o recupera vostede? Sí, o proxecto tiña un gañador
E nos cando chegamos vimos que nas bases do concurso había algunhas deficiencias sobre todo no punto de vista de que parte dos sardíns históricos se ian destrozar para facer un depósito de restos arqueolóxicos que ademais non ia ser visitable. É dicir, aquelas restos arqueolóxicos que se encontraban na provincia ian ir os sardíns de Santa Clara en 2000 metros cuadrados de profundidade que destrozaban os sardíns para ser un depósito de restos arqueolóxicos. Non vimos que eso fose viable. Por lo tanto, nun primeiro momento dixemos, isto non se vai facer. Pero despois, cando falamos cos que gañaron o concurso, que tiveron unha sensibilidade enorme, o primeiro que nos dixeron foi, estamos de acordo, non só pensamos que o vamos facer porque nos interesa, non, estamos de acordo que ese plantexamento. Entón, levamos pois máis de 2 meses con reunións entre os gañadores do concurso e os diferentes estamentos da Diputación, arquitectos, os servicios jurídicos, os servicios de contratación, e estamos agora xa nunha fase de redacción para que eso poda ser unha realidade. Unha realidade de que probablemente o edificio máis importante históricamente da cidade vai a ser parte do Museo de Pontevedra. E para iso temos que darlle un relato ao museo, temos que dicir que obras van a ir, e para iso pusemos pola primeira vez a unha muller. Vai cumplir no ano 27 100 anos o Museo de Pontevedra e a primeira vez que unha muller vai estar ali. E non vai estar por ser muller, está porque é a persona máis preparada que tiña o Museo de Pontevedra e o está demostrando. Por lo tanto, eu estou orgulloso e está traballando arreo para conseguir que en Santa Clara, que nos próximos anos haya un relato do museo, quere dicir que este relacionado todo o que se diseña aí. E ademais estamos traballando en incorporar novas obras ao Museo de Pontevedra. Por lo tanto, é un reto apaixonante, un reto enorme, un reto, vou te dicir, o orzamento que tiñamos e que é un orzamento a ollo, que digo, non un orzamento detallado, estamos falando de máis de 20 millóns de euros, por lo tanto, despois do Hospital de Montecelo, que é unha obra increíble que está facendo o presidente Rueda para Pontevedra e o seu entorno, o novo Montecelo, vai ser a obra máis importante de Pontevedra e probablemente das grandes cidades nos próximos anos, e o estamos facendo con moita ilusión para ver se conseguimos, e cando falamos dun edificio histórico e aí se mete patrimonio e aí hai moito que falar, que no 27 podamos inaugurar o museo para todos os pontevedreses e toda a xente da provincia que veña a coñecer. Pero o destino ten que ser, e o camiño final, e o importante ver o trayecto final é que Pontevedra ten que ser a cidade da cultura, ten que ser un referente cultural. Pontevedra ten un modelo de cidade que para min agora está estancado, non sabemos cuál vai ser o próximo paso, pechar outra rúa, non ten ese senso, faltalle cuál vai ser a continuidade. Eu creo que este modelo de cidade que está ben, ten que avanzar, e ten que avanzar para unha cidade da cultura, unha cidade en que a Bienal sexa unha referencia cada 2 anos europea, unha cidade en que teñamos un museo de vanguarda, na cual teñamos 7 edificios entre eles Santa Clara para poder obras maestras como temos desde a arqueoloxía ata o século XIX. E iso tira de todo, da economía, do turismo, de posicionamento de Pontevedra no mapa. Unha Bienal en Pontevedra pode chegar ás 100.000 persoas de visitante para Pontevedra. Ustedes se imaginan que son 100.000 persoas que ademais, o que din os estudos, é que eu non o digo, costuman ter un estatus económico elevado porque é xente que vai buscando cultura e que vai buscando unha cultura específica que costuma ser cultura e arte contemporánea. Por lo tanto, é fundamental e vai ter un retorno económico moitísimo maior do investimento que vai ter, pero sobre todo vai situar a Pontevedra no mapa. Unha Bienal no verán do 25 vai facer que a xente que ven a Sanxenxo, que ven a Lanzada, que ven a Cambados, podan vir a coñecer a cultura a Santiago e que fagan o camiño a Santiago, se queden a coñecer en Pontevedra e podamos demostrar a todo o mundo, oi, nós facemos isto. Nós estamos facendo isto a nivel cultural e vai ser puntero e vamos a invertir todo o diñeiro que necesitemos para que sexa un éxito. Ollo, recuperar algo que leva 15 anos sen facer, xa podo dicir que é moi complicado, pero estamos traballando para que sexa. Por lo tanto, temos uns retos apaixonantes na cidade, un reto na cultura. O presidente incrementou un 20% a partida en cultura para os próximos anos. Para o próximo ano incrementou outro 20%
en deportes, porque entendemos que o deporte e a cultura son partes fundamentais da xuventude, da xente, para o desenvolvemento intelectual, personal da xente, e, por lo tanto, eu creo que temos claro hacia onde vamos, e creo que unha das cousas que votaron os pontevedreses é non o sectarismo que había antes, un sectarismo que, dende logo, era pouco edificante, e un sectarismo no cual eu estou recibindo xente que me dixeron que levaban 8 anos sin que ninguén os recibira. Temos que darlle un par de minutos ao Concello. Pasou vostede de 9 a 11 concelleiros. Casi 12, quedeime aí a 100 votos. Cal vai ser, digamos que con equipo de 11 personas, 11 concelleiros ao frente, cal vai ser ese plan de, bueno, vixiancia, fiscalización... Sí, eu creo que hai algo que a xente se está dando conta. O que todo o mundo decía que Lores era todopoderoso, era imbatible, bueno, gañamos a Lores, además, demos unha paliza, eu tive un 40%, o Partido Popular tivo un 40% casi, e el tivo un 30%, por lo tanto, gañamos ben. Hai un deterioro claro de Pontevedra, Pontevedra é unha cidade que está, lamentablemente, moito máis sucia que fai uns anos, estamos vendo que non hai un contrato de basuras desde o ano 99, non se repetiu, estamos vendo que en Pontevedra, por exemplo, non está funcionando o emprego, non hai novas empresas que se instalen en Pontevedra, estamos vendo que Pontevedra está a oscuras, estamos vendo como as rúas da miña cidade polas noites están a oscuras porque non funciona o sistema eléctrico e non pasa nada, aquí dicen que non pasa nada, estamos vendo como o tráfico é un desastre anos tras ano, e estamos vendo como se nos mentiu. Fai un ano nos dixeron que as luces de Navidad non se puñan antes porque era un tema en favor do cambio climático, que eles abrazaban o cambio climático. E este ano resulta que está encantado porque o fixo o tempo ben. Ou nos minte agora e non lle preocupa o cambio climático, ou que a realidade, porque non o dixemos, non fixo as cousas en tempo en hora. E estamos vendo que cousas como o destape do Gafos non se está executando da forma que se tiña que executar en tempo e forma. Estamos vendo como múltiples actuacións do punto de vista económico non se están facendo. Estamos vendo como Pontevedra vai ser probablemente a única capital de provincia que non vai ir a Fitur. Por qué? Porque 8 alcaldes non están sendo capaces de sacar as cousas adiante. Estamos vendo como se sigue deteriorando a cidade dunha maneira que dá pena. Eu creo que o señor Lores xa non dá máis, xa non consigue facer máis, ten un equipo moi xusto, con 9 concelleiros, están facendo 9, o que antes facían 15, e creo que están vendo que non son capaces de facer as cousas e leválas a término. E os únicos anuncios que están facendo é que, por exemplo, Ponte de Tapas non se fixo porque non tivemos tempo para facelo. Bueno, pois eso perxudica os pontevedreses, perxudica a hostelería e perxudica a xente do comercio porque viña xente a Pontevedra. Estamos perdendo oportunidades e deixando pasar oportunidades. Creo que os mellores anos de Lores xa foron, creo que Lores xa fero a cargo. Vamos a ver agora que pasa cos orzamentos, vamos ter uns orzamentos que vai ter que pactar con uns ou con outros, e sin orzamentos vai ir a unha moción de confianza, e eu sempre digo que as mociones de confianza, as cargo de año, non van a ser a ver que pasa e que sae de ali. Que balance fai, con independencia do que acaba de decir, destos 5 meses de legislatura que levan, entre o Bloque e o PSOE, o goberno bipartito, que accións importantes fixeron, salvo eventos como o deporte ou que teñan que ver cousas así? Bueno, eu creo que... Porque celebraban fai pouco, se celebraban que Pontevedra sexa, un periódico haya comunicado, anunciado que hai un pequeno estudio donde posicionaba a Pontevedra como, non sei se cidade ou provincia, pero como o foco ou lugar máis importante para o turismo. Sí, eu espero que sexa así. Lamentablemente, cando vemos a realidade é que nos últimos 25 anos non hai un hotel novo en Pontevedra. Sansenso hubo 6 ou 7 novos, e en Vigo hubo 8 ou 9, en Pontevedra non hai un hotel novo, polo tanto, pode que veña ese turismo, pero Pontevedra non ven, ir a Sansenso, pasarán por Pontevedra, pero dormir en Pontevedra non quedan. Eu creo que temos que apostar por un turismo, pero sobre todo temos que apostar por un turismo sostenible e un turismo desestacionalizado. Quere dicir que a xente poida vir a Pontevedra en inverno, temos que darlle oportunidades e temos que darlle vender algo para que a xente veña en inverno. No verán as tasas de ocupación son elevadas e funcionan ben, no inverno perdemos. E non pode ser
un evento como o triatlón que está moi ben, pero que son 6 días en setembro. Non, temos que buscar máis, temos que dar máis desde o turismo, desde a Diputación, desde o Concello e desde a Xunta de Galicia para que non só eventos deportivos, non só eventos deportivos, hai moito máis, pero dende logo non podes dicir que te importa o turismo se non vas a Fitur e non levas un programa a Fitur, e o alcalde non vai a Fitur e ninguén do BNG a día de hoy nos consta que vai a Fitur con ningún programa. Iso que quere dicir que non están traballando, non son capaces, están contentos e relaxados porque o PSOE sumiso lles deu a gobernabilidade a pesar de non ter gañado as eleccións, pero gobernando en minoría é moi difícil e vamos ter problemas. Como lle gusta pasar, ten pensado pasar o Nadal o señor Domínguez? Traballando. Sí, estive agora na Ponte, conseguín xuntar uns días para irme fora porque foi un ano complicado entre as eleccións locais e as eleccións nacionais e agora me toca o día 1 de xaneiro, sei que teño guardia, por lo tanto podes te imaginar, pero sí, as navidades intentarei sempre pasar coa miña familia, buscar tempo para xuntarnos, que disfrutar da saúde. As navidades eu me gusta moito, teño un fillo de 13 anos, que xa empeza a non gustarlle tanto como lle gustaba antes, pero mentres teñamos oportunidade en casas vamos celebrar sempre, porque creo que é algo bonito. Pois deixámoslle decir a última mensaxe que quera vostede, tanto para os veciños de Pontevedra como para o resto da provincia de Pontevedra, tanto como vicepresidente como concelleiro e portavoz do PP no Concello, como última mensaxe deste Nadal, porque xa nos veremos o ano que ven. Sí, eu o que quero dicir é que teña confianza na Diputación de Pontevedra, se están facendo as cousas ben, se está traballando moitísimo, está traballando xente moi seria, que son alcaldes en grandes cidades da nosa provincia, e estamos traballando, xa digo, para os pequenos poboacións, para aqueles pequenos concellos que necesitan máis da Diputación e, sobre todo, para todos. Independentemente do color, independentemente de quen sexa o alcalde, recibimos a todos, falamos con todos, e unha Diputación aberta para todo o mundo, e creo que esa mensaxe é a gran diferencia que tiñamos antes cunha Diputación sectaria. E en cuanto a Pontevedra, que non se preocupen, que algo faremos. Señor Domínguez, Rafa Domínguez, foi un placer contar con vostedes nesta edición del Pleno Aberto. Verémonos o ano que ven, se Dios quere ou antes. Isto foi todo hasta aquí. Nos vamos a publicidade e da man dos copatrocinadores, que lle agradecemos que participen e apoyen programas como este, volvemos e recibimos ao presidente da Federación Galega de Cofradías, a José Antonio Pérez. Hai moito que falar e moito que analizar sobre os datos que se acaban de aprobar agora sobre as cuotas esta mañán en Bruselas, así que non o perdan. Volvemos agora mismo. Programa ofrecido por of a white Christmas. With every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo.
Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Continuamos co segundo convidado desta noite en este programa Falemos e lle damos a benvida a José Antonio Pérez, que é presidente da Federación Galega de Cofradías. Representa a todas elas e moi boas noites, benvido, como estamos? Esta noite como se viveu e como se viveu principalmente hasta media mañán, que foi cando se coñeceu o acordo da Unión Europea sobre as cuotas de pesca e o que nos vai a deparar dentro do ano que ven e de algún máis. Bueno, a verdad que vivímoslo, levamos facendo seguimiento desde as 5 da mañán, que estábamos en contacto con Bruselas para mirar a ver como iba quedando, non? A verdad que chegamos ás 8 da mañán e non había cambio ningún, estábamos casi na mesma incertidumbre que nos contábamos con ela, e despois sí se foron chegando a algúns acuerdos, pero bueno, cada desgracia que para nós, ou por lo menos para a flota gallega, pois non son tan bons como eles din e nin como nós pensábamos, non? Son bastantes malos. Hai bastante preocupación ahora mismo, aínda que falten, digamos que análisis de datos e do detalle, pero do que se coñeceu ao largo desta mañán, e estamos grabando esta entrevista a primeira hora da tarde, hai todavía os titulares non encaixan ben, non? Parece que sale máis beneficiado, polo menos en especies que son importantes para Galicia, sale máis beneficiado o Mediterráneo que o norte, non? A verdade é que sí, nós sabemos que a merluza, por exemplo, que salimos bastante ben beneficiados, non había tanto a cuota como vai haber este ano, a verdade é que casi non nos facía tanta falta tampouco, aquí tiñamos, aguantábamos ben que aquí tiñamos como este ano pasado, pero, bueno, en outras especies como o abadeixo, que temos unha reducción, aínda que vai a ser por 2 anos, por anual, do 53%, iso é unha catástrofe, xa que este ano xo temos ahora mesmo cerrado, onde non abreu un pouco para este mes de diciembre, tiñamos moi pouquiña cuota, e con un 53% non vamos a ter posiblemente nada, non? Iso é unha pesquería moi importante para a pesca artesanal e para a pesca de litoral, para estas fechas, para os meses de noviembre e diciembre, principalmente, aparte dos outros meses. E despois nas outras cuotas tamén, no que nos pensamos, na anguila fatal tamén, no que é no lenguado tamén unha reducción dun 30%, e bueno, que se leu un pouquinho máis beneficiado, que me contaban que iba a salir mal, nos días de traballo no Mediterráneo, que contaban con un 9,5% máis IR, cumplindo con 3 requisitos que se lle impoñen aí, pois quedará nun 3,5%. O xurelo cae un 1% e a xarda tamén un 5%. Estas especies teñen moito peso para o cerco da frota galega, non? Pois sí, a verdade é que na novena de Finisterre para a Jolba de Cádiz, pois aguantamos que a mesma cuota, pero no que na octava C, onde teñamos os problemas destes anos pasados, pois reduce un 1% para estes 2 anos seguintes tamén. Entón, iso é unha mala noticia, fatal. O tema da cabala, este ano sabemos que había cabala bastante, non pescamos nin a mitad da cuota que tiñamos asignada a cada un, non surdeu para arriba, non se pescou polo menos co anzuelo, e bueno, estamos aí. Se cada este ano que ven que non temos tanta cuota, pois sí que surge, non? É un gran problema tamén. E as expectativas, cando a España preside a Comisión Europea, que lle toca por turno, se esperaba que fora un poquinho mellor, que as negociacións do Ministerio de Agricultura e Pesca foran un poquinho máis favorables para España e tamén para o norte, ou isto non funcionou? Pois eu creo que non funcionou, porque a verdade é que nos contábamos que ser un dos nosos que tenemos que dirigir esta pesquería ahora mismo en Bruselas, pois bueno, pois que saríamos un pouco máis beneficiados do que pedíamos, non? Sabemos que é moi difícil, que hai moitos estados que non queren que se pesque tanto, nin desta maneira. Sabemos que hai moitísima presión por parte das ONGs, que están dicindo que non se pode pescar tanto, que é dañino, e claro, pero a verdade é que nos contábamos que nos fora un pouco máis favorable. Pero isto habrá que facelo en función dos equilibrios e tamén dos datos científicos, non? Non só das modas, digamos, ou dos intereses externos, non? Ou exteriores. A verdade é que sí, que, bueno, sempre se mirou, non? Para facer un estaco, unha cuota, sempre se mirou 3 parámetros, que era o estado medioambiental, era o socioeconómico e pois o científico. Agora sei que se quer cambiar solamente que sea o científico solamente o que o determine, pero bueno, nós sabemos que
ten habido moitos errores, non este ano, sino outros anos tamén anteriores, que nos dicíamos que había peixes, eles os científicos dicían que non, e ao final sí se nos dou a razón que había, non? Pero por o motivo que sea, nos cada ano vímonos abocados, non sendo algunhas especies, que si vamos pescando, pero en outras vansenos recortando, e faixenos moi difícil a nosa convivencia. Estamos falando que, por exemplo, este ano pasado, unha das especies que máis nos abundan nas nosas rías, nos nosos mares, como é a raya mosaica, e tuvámoslo todo o ano cerrado. O ano anterior tuvemos nada máis que 2 meses de traballo ca raya mosaico e tuvemos que sempre descartando, como ten moito de supervivencia, pois foise tirando a mar, non? Pero non podemos pescada. Entón, eso para nós é un problema moi grave. Como está vendo vostede, que é un home de mar de toda a vida, como está vendo a evolución? Galicia é creo que é a primeira potencia pesqueira da Unión Europea. Como está vendo, digamos, que o camiño, a senda pola que imos nos van achicando, imos disminuindo, imos tendo problemas como representante de todas as cofradías galegas e do que ten que... Pois eu como representante o que estou vendo, é todo o que vivín desde que empecé a amar, isto cada ano vai a menos. E agora vai a pasos agigantados, porque todos son trabas no camiño, todos son meternos obstáculos por todos os motivos, canto sea por unha parte, sea por lo que sea. Estamos falando que somos unha potencia, ou éramos, ahora mesmo estamos importando desde fora o 63% do peixe que consumimos en España, cando somos unha potencia non nos podemos pescar, estamos comprando o 63%, estamos importando de fora. Ao ritmo que vamos a chegar a ter que comprar todo o peixe de fora, ao precio que eles queiran e como queiran. Estamos vendo que estamos problemas, achaques na Comunidade Europea, o novo reglamento de control, estamos poñendo trabas por todos lados. Estamos vendo a eólica marina, a nadie pode caber na cabeza, a nadie, co 45% da eólica marina se nos vai a meter en Galicia. Cando somos a flota máis importante de toda España, é unha das máis importantes de toda Europa, e que somos o que menos plataforma temos para pescar. Entonces, con estes parámetros, a xente non pensa, cuotas moi poucas para a pesca. Entón, claro, o armador a xente non quere invertir no mar, vese que se lle fai moi difícil para o sector. Isto, bueno, todo o mundo ten intereses aquí creados, non? Todo o mundo ten, e todo o resto dos países da Unión Europea, pero é un problema para Galicia, para unha comunidade que ten tanta, non dependencia, pero sí tanta actividade socioeconómica, tanto na pesca como na conserva, como no conxelado, etc, non? Canto está repartido pola nosa costa, non? A xente ainda non valorou, a xente non sabe nin ao que se enfrenta, ainda non, é que non nos pusemos a pensar no fatídico que pode ser eso, porque Galicia sin pesca non é nada, porque todos os pueblos ribereños de toda Galicia, todos dependemos da pesca, ou a maioría, todos dependemos da pesca, e sin pesca, sin eses puertos, e sin eses locales, ese turismo, non existiría. Quedaríamos abocados a España, por dicir algo, unha Galicia vacía. Teríamos que buscar traballo en outros lados, os pueblos desaparecerían, eso sería inmenso. Eso é unha preocupación moi grande que temos, que como non seamos capaces de remontar estes problemas que temos ca pesca, e tirar para diante ca pesca, que a intención deles non é que estorbamos. Eu que a experiencia que teño, que estamos en todos os lados, en todos os foros, en todos aqueles metidos, e sabemos que estorbamos. Ese é un gran problema. Hasta onde a política da Xunta é favorable ou debera de espabilar un pouco máis ou debera de ser máis activa ou proactiva nas demandas de pesca, e non me refiro só á etapa de Rosa Quintana, sino que agora a nova que acaba de coller Alfonso Villares ao frente, que sabemos que está en Bruselas ali pendiente e lógicamente ao frente do equipo de negociación da Consellería do Mar. Pois, bueno, eu penso que vais a enfrentar uns retos moi importantes, non? Son outras épocas que vamos vivindo, que pasa que, en vez de unha mellor, vamos a peor. Estamos falando que estamos atravesando unhas situacións de que si se ve que é o cambio climático, como son altas temperaturas polo verán, onde nos morreu moitísimo marisco, e agora, as fortes chuvias que hubo, que hai moi pouca salinidade nas aguas, estuvemos comprobando e mirando, e a gran mortandad, que é unha catástrofe en algunhas zonas, non en todas, pero onde hai moitísimo marisco a pé, onde morreu todo o marisco. E non solamente este ano, o marisco que morreu, senón que morreu toda a cría, que era o futuro do ano que ven. Claro. Entón aí vamos a enfrentarnos
a uns retos moi importantes. Eu sei que ten un traballo moi grande por diante, nos contamos co apoio da Consellería, que eu sempre nos di que hai unhas líneas rojas, que primeiro é a pesca, que nos traba a pesca, e despois que serán outras industrias que se irán por detrás ou que se irán facendo, pero encontrámonos cunha serie de trabas, xa non solamente no Goberno Central, porque tuvemos, como vos ben sabedes, polo tema da lei de costas, que se nos meteu polo tema do cambio climático, pola lei do litoral, que ainda está recorrida desde Madrid. Está recorrida, porque se nos impunou tamén os planos de explotación marisqueros desde Madrid, a eólica marina, que donde nós dixemos que aí eran os bancos máis importantes de pesca que tiñamos e demostrados con datos, con a huella, con todo, e se nos implantou no mesmo sitio. Bueno, implantouse no mesmo sitio porque xa antes de facer os POEN xa estaban marcados os parques aí, non? Entón, claro, eso é, espéranos unha lucha moi constante de que vai ante. A xente do mar está unida? As cofradías están unidas nunha línea, con todas as diferencias e todos os intereses distintos que hai, están unidos nos principales retos que ten o sector? Sí, temos unhas pequenas diferencias, sempre hai diferencias en todos os lados, pero cando temos que estar todos a una, demostrámoslo cando foi do tema do novo reglamento de control, cando tuvemos que parar toda a flota, pois parouse, sin motivo ningún. Se temos que parar por outro motivo que nos vai a vida en ello, que nós o que queremos é vivir no mar, é o noso, que queremos é, por eso o coidamos e por eso queremos, pero se nos van a expulsar a nós do mar, que é o noso medio de vida, corre en peligro o pan das nosas familias, sí, claro, que non vamos estar unidos, moi unidos, nada máis. Como podemos resumir o ano 23 que está acabando? Logo falamos da campaña de Nadal, pero como podemos resumilo para o conxunto das cofradías? Como foi? Para min, o meu resumen é que foi malo. Tuvemos varias etapas, tuvemos uns meses un pouco bons, pero en general foi nos malo, porque cada campaña que abrimos, este ano, por exemplo, abrimos o pulpo na campaña do pulpo nunha semana ou dúas, pois foi-nos moi ben, despois baixou-nos considerablemente, ora empezou-nos a subir, na campaña da cabala, que contábamos que tiñamos bastante cuota este ano, pois foi-nos fatal, porque non fomos capaces de pescar, navegamos para norte, fomos ao País Vasco, fomos a todos os lados, é verdade que non pescamos, o peixe non subía para arriba, pois foi moi difícil. O tema do marisqueo no verán tamén morreu-nos moitísimo marisco que altas temperaturas, e quedou o marisco moi tocado. Iso non solamente que nos morreu o marisco, é que esas temperaturas estresa moito o marisco e toca ao órgano reproductor e non deixa reproducirse, está estresado e non se reproduce. Entón, claro, aí foi por etapas, agora veunos estas grandes riadas. Durante un mes. Nunca nos pasou que morrera tanta sentola como este ano, porque había 1,5 metro de altura de agua en todas as rías de agua dulce a derriba, entón, claro, o marisco se viña tocado, morría, entón non foi moi baixo de precio. En general, non foi un ano moi bo. A mellor cofradía e a peor cofradía nestos datos. Bueno, pois, aí non se podía valorar, non, porque entre as 63 cofradías que somos, unhas son moi grandes, outras pequenas, unhas teñen dedican solamente ao marisqueo, outras dedicanse a varias cousas. Entón, claro, o que ten a oportunidade de vender, que se lle falla o marisco, pois ten peixe para vender ou ten pulpo, pois sempre destaca máis por riba das outras, non? E o que si me dá moito medo é que co tema das cofradías que viven solamente do marisqueo, a catástrofe que temos ahora mismo, pois que o que vamos a intentar é que se saquen unhas axudas tamén para as cofradías, para a xente que traballa nas cofradías, porque, claro, o mariñeiro pode cobrar unha axuda, pero as entidades, se non hai ingresos, quedan sin nada, non? Non é unha moi afectada, non? Claro. E ademais en dimensión, non só pola... É unha dimensión moi grande, moi grande. E hai que potenciar que complicacións ten a produción de semente, a produción de semilla. A produción de semente, pois, a ver, estes últimos 2 anos, aquí parece que temos que comprar a semente ahora mismo. Nós, por exemplo, na Cofradía de Ribeira, tuvemos que comprar xa dun ano para outro, un ano de antelación, porque non chega para todos. E ás veces tamén eles mesmos, os que están facendo a semilla, pois non dan abasto, e outra vez tamén morre eles polas temperaturas da agua, polo que sea, non? Entón, estamos moi escasos. Nós estamos aí que a Consellería, aí están buscando unhas zonas para ver se somos capaces de facer unhas cáceres para conseguir semilla,
pero ainda así quedamos moi escasos. Agora, con isto que pasou agora, moito máis escasos, non? Así que temos outro grave problema que estamos intentando estes 2 últimos anos, que estamos nun programa metidos a raíz da Federación Gallega que a Consellería en Redemar, para que o sector, os biólogos da Consellería, os científicos e a Consellería podamos valorar entre todos, saber cal é o problema, porque as rías non son tan productivas como eran antes, porque sembramos e non vai arriba ese produto. Estamos intentando saber cal é o problema para poder atajalo, non? De momento non demos ca clave, porque cada semana ou cada mes aparece unha cousa diferente, ou moita temperatura, ou pouca temperatura, ou pouca salinidade. Bueno, non sabemos, non? Hai un pouquiño de todo. A verdade é que non sabemos. Ese é un gran problema. Non hai un factor solo, son multifactores, pero, lógicamente, bueno, é unha gran crisis, é unha gran perda económica, non só para as cofradías, sino para Galicia, non? Porque todo isto, ao fin e ao cabo, se as cofradías lle vai ben, a Galicia lle vai ben, non? Efectivamente, aquí do mar, sabemos que por cada persona que traballa no mar son 13 indirectos en terra, non? Eso é unha economía que está todo moi, unha cadena que está moi relacionada. Eso notase mesmo nos pueblos mesmos, cando hai ganancias, pois, bueno, pois se ve no mesmo pueblo que roda todo, non? Como se presenta para as poucas especies ou para as especies que se poden comercializar agora? Acabase de abrir a venda da Vieira, está todo o marisco da Centolla, da Centola, o Percebe. Como se presentan este Nadal de campaña para as cofradías? Si quere vai a por zonas, o que as Rías Baixas e as Rías Altas. A verdade que nas Rías Baixas, bueno, pois sempre somos os máis privilegiados, non? Porque temos unhas rías que nos protegen un pouco máis do mal tempo, temos outras especies que se cada outras rías, nas Rías Altas non teñen. Claro. Por exemplo, como falabos da Vieira, pois sí, a Vieira empezou a campaña e vese unhas boas expectativas, non? Unhas boas expectativas, pero bueno, aí viven poucas cofradías que teñen para poder traballar a iso. E despois no tema do Percebe, pois nas Rías Altas está vindo moito tempo, moito mar, ou se, por desgracia, pois falleceu un compañeiro que andaba a misilla daqui de Vilanova. Nós todos os anos, por desgracia, pois temos que chegar ao inverno e sempre é unha desgracia, non? As condolencias á familia e ao sector, claro. Claro, nós máis sentimos é pois darlle o noso pésame a toda a familia e ao sector, que todos estamos tristes cando sucede un caso deses, non? E sabemos que é moi difícil, porque na Costa da Morte, os que se dedican máis van a traballar no inverno, moita xente que se dedica ao Percebe, pois pode ir un día, 4 non, e arriesgando moitísimo, non? Entón, claro, é moi difícil, se veñen uns tempos malos, xa non poden salir ao mar. Entón, ainda que por iso sea caro... Sabe se foi resbalón, se foi un golpe de mar, se foi unha ola? Non, a mañá non sabíamos, sabíamos que estaban os 2 irmáns traballando no mesmo sitio, e que, bueno, cando se deu conta xa estaba na agua, polo que nos din, bueno, que xa non se pudo facer nada, porque un golpe ou caer mismo, ou de calquera xeito, non? Hasta agora non sabemos nada, eu a noticia que teño foi esa. Bueno. Que teñen que facer as cofradías? Donde hai que mellorar? Donde o sector tamén ten que mellorar? Señor Pérez. Home, por mellorar, teremos que mellorar un pouco en todo. O noso problema que temos as cofradías é que se non temos produción, andamos locos dun lado para o outro, cambia de oficio para aquí, cambia de oficio para lá, pero máis ou menos están todos por unha que, non? E nós estamos esperanzados. Na organización, no traballo, porque as complicacións son moitas, non só digamos que na pesca ou na captura de marisqueo, nos costes do gasóleo, todo sube, os seguros, todo, non? É dicir, o coste da vida e a inflación é moito máis alta, co cal digamos que afecta a todos, pero tamén ao sector productivo como é o mar, non? Hoxe en día é moi difícil sacar unha empresa para adiante. Unha das poucas capturas que se está vendo, tanto no peixe como no que se dedica ao pulpo ou que se dedica ao marisco, claro, é poñendo por encima, todos os costes son moito máis caros. Hoxe en día para comprar un aparello é o doble que hai un par de anos. O combustible, xa veces como está. Ainda temos máis, ao falar do combustible, xa antes non costaba moitísimo traballo tirar para adiante, ora co doble que nos está valendo o doble, e ora ainda se falou que a nosa ministra acaba de firmar en Dubai que estaba de acordo que se sacara a subvención aos combustibles fósiles, non? Entón, para nós, se quitan a subvención, que quiten todo, que leven todo, porque é inviable. Inviable, non? Inviable.
Señor Pérez, remate co mensaxe que queira para o seu sector, para as súas cofradías, co que queira dicir. Chegamos ao remate e diga vostede o que queira hasta unha vindeira ocasión. Nada, pois nada, o meu sector o que eu diría é que é un sector que está acostumbrado a aguantar estas inclemencias, que hai que ter un pouco de paciencia, temos que aguantar un pouco, a ver se isto cambia, esperemos que cambie, que o marisco e que os peixes se vayan adaptando a estes novos climas, que a temperatura que temos agora, e que todo volva a surgir, e que, bueno, somos capaces de estar unidos para afrontarnos a estes novos retos que nos veñen por diante, non? Lle desexamos boas festas, bo final de ano e que os datos ao estudiarlos máis a miúdo sean un pouco mellor. Pois sí, ojalá. Moitísimas gracias por acercarse esta noite a falar con nos e con todo, lógicamente con todo o sector. Boas festas e nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias a vos. Continuamos e despois da publicidade recibimos a Amparo Cerecedo, concelleira de Promoción Económica do Concello de A Pobra do Caramiñal, así que non o perdan, volvemos dentro de un instantiño hasta ahora mismo. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pioneiro é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Pois continuamos con todos vostedes neste martes 12 do 12 do 2023 e é o turno para que falemos e analicemos a situación política do Concello de A Pobra do Caramiñal co a súa concelleira de Promoción Económica, Servicios Sociais, hostelería e comercio, que é Amparo Cerecedo. Moi boas noites, benvida, como estamos? Boa noite. Encantadas de estar con vos. Bueno, encantados nós. Ademais, tuvemos un pequeno erro a semana pasada que anunciamos por confusión que sería a semana pasada, pero que lle toca hoxe, que así era como estaba previsto. A cuestión é, levamos 5 meses da nova legislatura. Que balance faría deste cuatripartito por ahora? Bueno, pois eu fago un balance moi positivo. É un balance que en estes 4 meses fomos un goberno moi resolutivo, moi executivo, funcionamos moi ben, como un solo goberno, como tiñamos que ser, con moi bo ambiente e resolvendo como ten que ser día a día pois todas as necesidades da veciñanza, aínda que neste momento, cara a fin de ano, sempre pois unha máis intensa actividade que hai, porque, bueno, estamos pechando ano a nivel administrativo, a nivel de execución de obras, e, como non, tamén estamos en modo Nadal, non? Porque unha parte moi importante é do ano para os sectores que levo na miña concellaría, como pode ser comercio ou hostelería. Polo tanto, gozamos de moi boa saúde e penso que para rato.
E en proxectos de acordos de goberno que sean do BNG, que estean aí e que lle poidamos decir aos veciños de A Pobra, pero tamén para o resto da audiencia, para que entendan e para que nos comprendan dende A Pobra, cales lle explica de que son os principales proxectos do programa de goberno da BNG que se van a levar a cabo ou que están dentro do acordo? Nós, cando nos marcamos o acordo, non nos marcamos tanto proxectos concretos, sino ao mellor como grandes obxectivos, non? Nós, sendo pola idiosincrasia, como somos o pobo, pois somos unha vila, non, pequena, que estamos perdendo poboación, pois pensamos que recuperar a poboación é importantísimo, igual que é importantísimo tamén dotalo de servicios públicos de calidade. Entón, en esas estamos. Eso se resolve tamén o BNG neste momento, pois asumimos responsabilidades en concellarías, como pode ser participación veciñal ou mobilidade e accesibilidade, donde quedan moito por facer. Cuestións, pois, o mellor pequeniñas, que xa fixemos no anterior mandato, como a accesibilidade o que pode ser ao Concello ou en determinadas rúas, e tamén, pois, grandes proxectos que temos que ver cara este mandato e cara o que ven, que é o mellor cambiar todo o que é a mobilidade do que é do propio centro da vila. Servicios, estamos en ello, importantísimo, pois, lograr o que é unha gardería, non? Unha gardería municipal, porque vemos que hai parellas mozas que están tendo rapaces e que non teñen praza. Pero eso xa non depende tanto de nós como goberno municipal, senón que depende de outro goberno, neste caso como a Xunta, o cal esperamos pois no anterior mandato, no anterior ano, no seguinte ano, no vindeiro, sentarnos con eles para tratar este tipo de cuestións. E a nivel de promoción económica nos quedan grandes retos, moitos retos que estamos traballando pois cóbado a cóbado co que é o sector. E, en principio, ainda que, bueno, parece que non lle ves, non, esa luz ao final do túnel, decir que onde imos, pois xa estamos perfilando un proxecto para realizar o ano que ven, donde teña que ver con xente que quera poñerse o primer negocio, estamos falando de comercio, e o Concello facilitarlle dende espacios, asesoramento e calquer tipo de cuestión, non? Incluso para recuperar unha zona moi concreta urbanística da nosa vila que está deteriorada e si nos pode servir como un eixo comercial bastante importante. En esas estamos, poderíamos falar de máis. En cuestión de mobilidade tamén nos estamos plantexando que a mobilidade interparroquial, sobre todo porque hai unha poboación de xente moi maior, non hai buso que é interurbano e estamos falando incluso co sector do taxi para ver de que maneira podemos artellar, en que sean días concretos, pois que xente poda baixar o que é a vila, non? E ao mesmo tempo tamén desconxestionar esa vila do que pode ser o auto, porque a Pobra temos un concello moi fermoso, non é porque só lo diga eu, que se presta moitísimo para disfrutalo a nivel de peonil, non? A praza municipal, bueno, hai moitísimos proxectos. Aproveite para vender a Pobra, as virtudes e bondades. Eu creo que a Pobra xa non hai que vender, porque a Pobra, todo o mundo que chega a Pobra, todo o mundo queda encantada polo que é noso concello, non? A parte un concello que ainda que pequeno en canto a poboación, que somos 9.000 e algo, sí que é un concello moi urbano, non? Donde temos grandes praias, donde temos a Curota, temos importantes servicios, negocios moi importantes, empresas pioneiras a nivel internacional. Ás veces só decimos no mundo da conserva importante, pero tamén no mundo temos aí Mobalco, non? Que é unha grande empresa de fabricación de cociña a nivel tanto nacional como internacional. Entón, penso que da Pobra se vende xa ela mesma, non? A mí me gustaría que neste momento, xa que estamos inmersos no Nadal, pois decirlle que a xente, toda a nosa veciñanza, da Barbanza, desta beira tamén da ría, que a veña a disfrutar, non? Porque o que pretendemos neste Nadal pois é compartir moitísimo que é noso espacio urbán, por eso intensificamos o que é a decoración, unha decoración feita non só por unha profesional, sino por asociacións como as amas de casa, por nosos maiores do centro de día, que decoraron nosa praza de Abastos, porque o que pretendemos é un pouco pois que a xente volvamos o que é a vivir o tema da rúa, non? Porque hai que recordar, e sempre que parece un mantra, pero si supón o COVID, supuso un cambio de hábitos, que iso implica que moitas veces nosos concellos, sobre todo os que somos máis pequeniños, se vexan baleiros, e nós queremos recuperar pois toda esa actividade e todo ese dinamismo na rúa, non? Cando encenderon as luces fai 10 días, tuveron un colapso en Vigo. Nós tamén. Nós tamén dentro das luces. Digo que vostedes fixeron un colapso en Vigo.
Fáleme das luces e fáleme dos operativos de Nadal e tamén non só do que é o centro urbano, sino tamén das parroquias, non? Sí, porque nós estamos levando, para nós é importantísimo as actividades nas parroquias, estamos recuperando e temos intención de chegar a todas o que son os centros socioculturais que en moitos dos casos eran antiguas escolas, non? E reformamos e obramos en moitas delas. Concretamente rematamos hai pouco a obra do que era do Centro Sociocultural da Ribeiriña, donde tuvemos a celebración da festa de Nadal, pois creo que o venres pasado, non? Para nós é moi importante o que é desubicar o que son as actividades do centro da vila e en cuestión de Nadal levamos o Nadal polas parroquias con xogos para nenos, pero tamén que disfruten os maiores con unha full track, que dixo que é unha furgoneta, que dá chocolate con rosca. Tamén a estamos levando e estamos tendo moitísima participación. E a nivel de vila é que temos moitísimas actividades que van orientadas para todos, dende a xente maior, por conciliación para a xente máis cativa, pero tamén para a xente nova. E temos, por exemplo, unha campaña bastante potente no Instagram, porque o que queremos é chegar a xente moza, ese comercio de proximidade, que por idade e por costume, pois ás veces non o coñece, non? Entón, bueno, pois impulsamos unha campaña en Instagram donde sorteamos diariamente 200 caramiñas, que son 200 euros para gastar no noso comercio local, e tamén unha viaxe a Disney, cortesía de Congalsa, que xa leva uns anos colaborando co Concello nestas datas, e o día 5 se sorteará unha viaxe para 4 persoas a Disney. E o único que teñen que facer é ir por un recuncho do noso Concello, foto, subir, etiquetar e listo, non? Porque o que queremos é dinamizar. Eu recordo que hai anos me decía un hosteleiro: ti non me tes que facer campañas, tipo me sente na rúa, que do outro xa me encargo eu. Entón, recordamos esas palabras e o que intentamos facer, dinamizar moito espacio. Vamos ter coros o que son cantando nas rúas, vamos a ter un tren, vamos a ter a Palpador, Santa Claus, bueno, todos os persoaxes do que é o Nadal, e temos mostras de cociña na Praza de Abastos, donde levamos a 3 grandes cociñeiros do noso Concello, un del con negocio ali, Luis Arijón, pero tanto Quique Piñeiro como Eloi, como Iago Pazos, con negocios en Compostela, pero que en cambio veñen o que é a nosa Praza de Abasto a facer mostras de cociña e decir que en 2 horas xa enchimos todo o que eran as persoas que puderamos participar, sinal de que, bueno, pois estábamos no bo camiño, non? Entón, o podes ver, son moitas actividades porque queremos un pouco recuperar ese dinamismo no que é na rúa para favorecer o comercio e, como non, que a hostelería, perruquerías e todos os negocios. Que lle traslada ao comercio de como lle está indo o ano? Con independencia Son tempos complexos, son tempos moi complexos, son tempos inflacionistas, son tempos onde están cambiando os hábitos de consumo e tamén o modo de venta e de compra, co cal eso vai en detrimento do que é o pequeno comercio. Por eso aí temos que estar o que son as administracións para, por medidas estruturais, pois cando menos paliar un pouco que esta situación. Neste Nadal está ben porque xa o vemos no aspecto, non? Cando non está alegre, pois se viste de gala, e nos vemos que nosos comercios do noso Concello nos repartimos o que son 200 árbores para que decoraran as súas fachadas, pero que vemos que un ano máis pois decoraron con bastante intensidade o que son os seus escaparates, as súas fachadas, pois un pouco para agradecer tamén toda esa xente e esa veciñanza que diariamente confía neles, non? Vamos a esperar ao final da campaña a ver como resulta. Máis que a campaña, que consideramos que nos espera un ano complexo no 2024, pero bueno, por eso temos que estar aí as administracións con medidas estruturales para favorecer, cando menos e paliar, o que son a baixada de ventas. Nós temos unha web, o Concello Sei Tempo, que desarrollou unha plataforma de venta online. Eu penso que a primeira, a nivel estatal, xestionada polo que é o propio comercio, daquela se conveniara ca Asociación de Comerciantes, e iso tamén vai servir de apoio pois para esas ventas de comercio polo miúdo cara onde eles non poden chegar, pois por horarios ou por situación. A maioría son mulleres, é complexo, amplitud que hai de horarios, e todo eso, bueno, pois terá que ir cambiando e adaptándose, non? Fan un análisis do sector turístico, que os datos a nivel global son moi bons, logo despois depende das zonas concretas ou dos concellos concretos. Como foi o ano para a Pobra do Caramiñal e de que xeito influye, digamos, que tamén o turismo no comercio, porque ao fin e ao cabo o turismo é consumo, non? A ver, eu creo que a saúde do turismo na Pobra é boa.
a Pobra levamos moitísimos anos sendo un punto de turismo importante tanto a nivel nacional como a nivel estatal. Temos comunidades como pode ser cataláns, vascos que teñen incluso salir segunda vivenda, non? Entón eu penso que o análisis é bo. Si ben é certo que a noso que nos comenta o sector é que cada vez se reduce eses meses de beneficio, non? Si antes o mellor con 2 meses do verán que podían incluso empezar antes, ti podías manterte un negocio todo o ano, pois cada vez digamos que se reduce un pouco máis. Por qué? Porque xa non só o verán, senón que os outros meses tamén son un pouco máis baixos, non? Pero decir que en principio que goza de boa saúde. Outra compañeira a miña do cuadripartito a que leva o que era a Concellaría de Turismo, están facendo moitísimas actividades, incluso tamén dentro do mundo non analóxico, sino tamén digital a través da mancomunidade, non? Polo tanto, nos pensamos que o turismo pois está ben, sí que nos queda ao mellor cuestións para potenciar moito máis, como pode ser a nosa serra. Aí, de acordo que as comunidades de montes, pois deberíamos de orientala moito máis ao turismo, desestacionizarlo bastante máis, pero bueno, vamos polo bo camiño. E dentro da outra cuestión, ou de outras cuestións que ten a promoción económica, o chan industrial, o sol industrial, como van as negociacións e que proxecto quere este goberno e, lóxicamente, o BNG desenvolver nesta legislatura para o polígono industrial da Tomada. Neste goberno, digamos que dentro do goberno que estamos debatindo para chegar a un punto de acordo, porque o BNG, o que di o BNG é que nós necesitamos chan industrial, somos coñecedores deso, pero que o que temos que facer non podemos facer un parche, non podemos ampliar o que temos, porque sería unha ampliación moi pequena, donde incluso podría crear presuicio a veciños que teñen as vivendas propias, próximas. O que sí había que falar era pois dun macropolígono, incluso non só municipal, aproveitar o mellor con Ribeira e ir cara a ese proxecto. Xa o alcalde xa se reuniu con membros da Consellería, incluso con alguén do Ministerio, porque pensamos que esa é a mellor opción. Unha opción a moito medio plazo e longo plazo, pero que sería verdadeiramente a que necesitáramos, porque senón unha ampliación deste non nos levaría pois a solucionar nada. E aparte, pois ao mellor crear outro modelo incluso de polígono industrial moito máis sostível, donde tuveran cabida tamén novas persoas que quixeran montar empresa e que ao mellor non teñen capacidade económica nese momento para montala. Entón, decir que en eso estamos, que xa demos os primeiros pasos. Se falou tamén co Concello de Ribeira, porque Ribeira está tamén levando adiante o seu polígono, ubicado donde estaba o macropolígono supramunicipal, que fora na época do bipartito na Xunta, donde xa estaba a piques de montar, de entrar as palas, e que en cambio o goberno do PP sempre o deixou debaixo dun caixón, pero que a nós nos parece que é moi importante desenrolalo xa non só para a Pobra, sino para toda a comarca do Barbanza, porque somos unha comarca bastante dinámica a nivel industrial. E hai 3 sectores que teñen que ver co mar que son importantísimos, non? Que é a pesca, a conserva e o conxelado, non? Sí, e aquí un sector que a nos preocupa moitísimo, que é o sector a cofradía, o sector marisqueiro, que está pasando pois por momentos complexos por cuestións climatolóxicas, por cuestións tamén físicas. Sempre estamos cos buratos no noso peirao que tiña que facer a Xunta e que leva prometido hai tempo, porque o cambio de correntes sempre provocou que era mortandado o noso marisco, e sí que iso verdadeiramente nos preocupa. Nos fixemos, incluso no anterior mandato, final do anterior mandato, pois medidas como era unha batea, non? Chegamos ao acordo de financiar con eles unha batea para a cría do que da meixa, e que así eles aforraran pois cartos, porque lle salía bastante cara mercar, non? A meixa para sementar. Entón, que a cofradía nos estamos reunindo permanentemente, incluso se nos están presentando proxectos que poda ser compatible ca actividade marisqueira e que non sea un sector que cada vez vai mermándose máis, porque estamos en números preocupantes. Manexan algún plazo vostedes entre as demandas que teñen boas e grandes empresas no polígono da Tomada sobre estos sectores, conserveiro, congelado ou da pesca, para o novo polígono, e as demandas, as necesidades que teñen agora? Non, neste momento non estamos nese apartado, porque digamos que as grandes empresas que xa están ali bastante consolidadas, pois neste momento, hasta onde eu teño coñecemento, non teñen
ou cando menos necesidade dese chan industrial inmediato, por iso queremos levar as cousas pois de outra maneira. Que nos preocupa? Pois nos preocupa moitísimo a nivel medioambiental, eso nos preocupa moitísimo, por iso falamos de que todas as novas construcións que teñamos que facer teñen que ser sustentables a nivel medioambiental, non? Porque tamén non nos temos que olvidar no momento a nivel climático no que estamos e que está repercutindo o que falamos antes, non? Do tema da cofradía e de outros sectores. Por iso creemos que temos que facer a cousa con sentidiño, non apresurarnos e a partir de aí, pois, realizalo do mellor xeito posible. Falaba vostede antes da situación das cofradías, tamén hoxe se está, bueno, se acaba de acordar en Bruselas as novas cotas de pesca, a un concello e a un goberno municipal como é o da Pobra vive esta preocupación de moita xente do sector, como a vive e como recolle a nos estos claro que resultados. nos preocupa, e claro que nos preocupa un sector tan importante a nivel galego como o sector do mar. Pero, bueno, xa se ve o que somos moneda de cambio. En Europa somos moneda de cambio e nós pensamos que non se pode ser moneda de cambio. Por iso temos que ter un goberno galego que defenda en todas as administracións e en todas as institucións que está un sector tan importante como o noso sector. E por iso non se poden admitir este tema do que son, como se está comportando. Ana Pontón estaba hoxe en Bruselas, no Parlamento. Para o Concello da Pobra, quen fai mellor política? A Diputación da Coruña ou a Xunta de Galicia, en San Caetano? Eu penso que non é para o Concello da Pobra. Para os concellos da provincia, a Diputación fai mellor política. Por qué? Porque temos planes que son moito máis obxectivos. Os planes, por exemplo, o POS, o plan da Diputación, pois é un reparto obxectivo en base aos habitantes que hai e a propia, digamos que, estrutura do que é o Concello. Polo tanto, está claro que a Diputación está apostando moitísimo máis porque son os concellos, incluso moitas veces financiando competencias que non son propias nosas. Eu te podo falar que levo o sector, levo servizos sociais e que o Concello moitas veces está asumindo competencias que son impropias e competencias que son impropias porque a Xunta de Galiza non nos financia. Por exemplo, o tema de dependencia. O tema de dependencia, neste momento, o que se pretende é agilizar os trámites para que unha persona teña valoración antes, porque estábamos falando de 1 ano e medio para reducila, pero, por exemplo, os concellos, a canto se nos está pagando a hora de axuda no fogar, por exemplo. Cando eu empecé, quero recordar que era 9, ahora subeu a 11. Nós no Concello da Pobra demos un paso para nos aceitado que foi pasar a xestión directa ao servizo de axuda no fogar, que nos sale máis económico e para nós de maior calidad tanto para as traballadoras como para tamén os usuarios, ainda que estamos nun primeiro momento donde nos estamos adaptando que é o propio servicio. Polo tanto, eu penso que hai que poñer moito máis recursos, deixarse de grandes titulares, pero baixar ao día a día, porque somos os concellos os que estamos tratando diariamente con eses veciños que teñen necesidades e que moitas veces nós non llas podemos resolver por múltiples cuestións, porque a capacidade económica, por capacidade, porque nós tamén temos unha serie de problemas, digámoslo, entre aspas, para a contratación, por exemplo, non? Polo tema da regla de gasto, que o goberno do PP, cando estuvera no Estado, a puxera, e que co conto do COVID, bueno, pois quedou un pouco aparcada, non? Empezaron as obras de remodelación interior da residencia? Eu creo que sí. Deso non teño, da última visita da conselleira, pois eu non me enterei, se non iría, porque, bueno, creo que hai que ter deferencia institucional, e eu sempre que nos a conselleira convidamos, cando queríamos inaugurar o que é o local de servicios sociais, non pudo ser, non pudo vir, pero, bueno, da última vez creo que non nos enteramos, pero sí, se está invertindo, o sea, a Xunta está invertindo na remodelación da residencia, pero se necesita moitísimas máis, non? É complexo, o mundo Por que os social é moi veciños dos Salnés complexo. debemos, ou de Comarca de Caldas ou Pontevedra, debemos cruzar a ría e ir á Pobra este Nadal? Pois para disfrutar de que queres que che diga, igual que nós a temos que cruzar para vir a, temos que facer intercambio, non? Moitas veces nos vamos, se van de Erasmus e en vez de ir de Erasmus teríamos que coñecer máis noso país, non? Entón, bueno, pois para disfrutar eso das nosas rúas, do bo ambiente que hai, dos nosos grandes profesionais e que seguro que van pasar un tempo moi divertido, aparte, bueno, pois de ganar importantes premios, porque parece que estamos sendo un derroche, non? Das caramiñas, puxemos en marcha bastantes premios a nivel económico, porque tamén pensamos que temos que aumentar esas ventas, non? Nesta época do que o comercio. Entonces, que veñan conseguir caramiñas, que veñan tomar unhas cañas, comerse bocatas, comerse empanada e pasear e disfrutar. Amparo Cerecedo, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos.
hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias por acercarse hasta Ribadumia. No, gracias a vos, e cando queirades, pois xa sabedes. E podes vir alá que tedes vos a casa. Moi ben, moitísimas gracias. Pois isto foi que todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Moi boas noites, moitas gracias por estar aí. Saúdos cordiais. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante.